Desde Trevas Galaicas ofrecemos un pouco de recreación histórica, tratando de encontrar as nosas raíces, que representámoslas co guerrero galaico, que é de onde sacamos a maior parte da información que temos para a nosa vestimenta e para o noso armamento. O ano pasado fixemos a presentación da Pedra Formosa, dunha sauna que hai en Briteiros, en Portugal, que é de onde saliu tamén o guerrero galaico. E este ano temos a presentación dunha sauna en escala, un 20, que a fixamos da sauna de Briteiros. E depois o sábado temos unha representación do que era o castro do Medulio, que foi un castro que non se rendía aos romanos. Preferiron matarse e morrer todos como homes libres e como persoas libres antes que os romanos os esclavizaran, por decirlo de alguna maneira. Temos unha serie de petroglifos que fixamos nós, son réplicas dos petroglifos que aparecen en Galicia, e temos un xogo da Ra un pouco especial. Aquí non se trata da Ra, trátase de romanos. Trátase de derribar os romanos. Entonces, como podes ver na inscripción que está posta, é unha forma de que os nenos se divirtan un pouco. Temos tamén unha especie de patines que fixamos de madeira, que é un xogo para que vayan de coordinación. Ali temos un muiño barquiforme, aquí temos un muiño redondo máis moderno. Enseñamosles o que era a molienda do grao para facer o pan, e proban a fariña que eles mesmos moen.